Máis de medio cento de persoas concentráronse este mediodía ás portas do Instituto da Cachada, atendendo así a chamada realizada dende a AMPA deste centro educativo, que reclama poder contar cun docente en exclusiva de pedagogía terapéutica para atender as múltiples necesidades que presenta o centro. As familias e as persoas e institucións que nos apoian estamos hoxe aquí para mosarnos unidas e gritar ben alto que a nosa loita non vai ser entre nós, nin para disputarnos os recursos de ningún outro centro. A nosa loita é polos dereitos dos nenos e nenas da Cachada, polos que reclamamos unha educación pública de calidade e inclusiva. A AMPA manifesta o seu total apoio ás familias da Cachada na súa xusta reclamación dun PT a xornada completa para atender ao noso alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Sabemos da vosa gran preocupación e queremos manifestarvos que non estades sós e contades con o noso total apoio. A AMPA do IES da Cachada conta co apoio nas súas reivindicacións do resto de AMPAs do municipio e da Asociación Barbantea, así como tamén do propio Concello. Varios membros da Corporación Municipal, representantes de distintos grupos políticos, participaron tamén nesta concentración, entre os que se atopaba o propio alcalde, José Ramón Romero. O rexedor considera xusta a súa reclamación, xa que, segundo el, hai máis de 100 rapaces no centro con necesidades especiais. Estamos falando de máis de 100 rapaces que teñen necesidades educativas especiais e, bueno, desde aquí xa enviamos ao conselleiro para que lle dé unha cita e para que escoita estas familias e a este profesorado e que escoita as súas demandas e que se poña a traballar para conquerir un novo docente para a xornada completa e non ser compartido con outros centros, xa debido, por desgracia, temos moitas necesidades tamén nos outros centros.